Vamos ver agora unha das partes máis interesantes da administración de dominio, que consiste en, bueno, como engadir equipos, non? Realmente o que levamos visto é todo un pouco teórico, quitando a parte de usuarios, pero, bueno, realmente ainda non probamos como entramos simplemente co controlador do dominio, no dominio, pero non quedou aí, vale? Entón, xa vos digo que unha das opcións do Active Directory é, pois, utilizar, de feito, é unha das opcións polas que se decide utilizar este servicio é, bueno, esta autenticación, este servicio de autenticación, vale? Xa expliquei varias veces na clase que do que se trataba era de facilitar esta autenticación de usuarios, incluso en diferentes equipos, sen ter que ir equipo a equipo dando de alta este usuario, non? Que serían incorporacións incluso pequenas e bastante drástico. Entón, o que imos facer é, pois, lembrade que creamos dúas máquinas, unha era o controlador de dominio, outra era un Windows 10, que todavía non lle fixemos nada, simplemente optimizamos, e o que faremos será engadilo a nosa, bueno, ao noso dominio. De feito, imos ter dúas máquinas, dous clientes, en vez de un, vale? Lembrade que temos unha máquina nodriza, vale? Unha máquina, unha plantilla, tiñamos unha plantilla tanto para o server como para o cliente, e, bueno, xa clonáramos, incluso tiñamos un clon do Windows 10, vale? Pois imos ter dous para ter dous clientes. Un dos clientes será o XW1001 e outro será o XW1002, vale? Como imos realizaros, imos ir paso a paso, vale? Imos crear tamén outro clon, vale? Lembrade, temos unha clonación, queremos unha clonación enlazada, imos chamarlle Gilgaro Windows 10 equipo 2, vale? Lembrade xerar novas direccións, bien, e lle damos a clonar, vale? Xa temos os dous clientes, correcto. O primeiro que faremos será cambiarlle os nomes das máquinas. Windows por defecto só é poñer, se lembrades, só é poñer uns nomes, bueno, poñemos aquí a secuencia de arranque de Windows 10, pois eso, só é poñer uns nomes nos clientes no Windows 10 un pouco máis significativos, no server era totalmente indescifrable. Entón, o primeiro que faremos é, para poder referirnos a eles dun xeito máis cómodo, cambiaremos o nome, vale? Arrancamos a primeira máquina, iniciamos sesión, xa vemos que aquí, claro, non está no dominio, de momento temos que entrar como un usuario normal, un usuario local. Lembrade que esta máquina creáramos o XML para o SysPrep. Ben, como cambiarlle o nome? Para cambiarlle o nome temos que ir a Sistema. Lembrade que, bueno, Windows 10 leva un cachiño, arrancar, non o estresamos. Vale, e aquí aparece cambiar o nome deste equipo, vale? Nome actual, XW10-XX, XW10-01, vale? E pídenos un reinicio. Reiniciamos, iniciamos sesión, e agora debería solemos escribir sistema. Agora, se vos fixades, xa vos pongo o nome normal, vale? Deixo vos para que fagades vos como cambiar o nome na segunda máquina.